Ourense acollerá o 25 de outubro un hackathon laboratorio de ideas para repensar o turismo organizado pola Deputación de Ourense e o proxecto europeo POST. Hackathon nace de xuntar as palabras hacker e maratón, un modelo de solucións a través do cal a Deputación de Ourense aspira a que 25 participantes de diferentes disciplinas traballen no turismo do futuro a través dun enfoque innovador e sostible que busca redistribuir os fluxos turísticos da costa cara ao interior. Xóvenes talentos, start-ups, profesionais do turismo e axentes locais, en base á información recollida durante a fase de análise, conformarán 5 equipos, equilibrando coñecementos técnicos, habilidades de negocio, creatividade e experiencia sectorial. Esta estrutura de traballo fomentará a colaboración e aumentará a calidade das solucións nas mesas de traballo, rutas intelixentes e multiexperiencia, gamificación cultural e rural, mobilidade verde e accesible, pasaportes territoriais e recompensas e cambio climático e recuperación da paisaxe. Esta última temática xira en torno á problemática dos eventos climáticos extremos que sofre a provincia e os impactos que xeran, poñendo o foco na vaga de incendios que sufriu Ourense este verán. A fase virtual, con sesións e acompañamento, vaise celebrar do 13 de outubro ao 24. Pola súa banda, a Demo Day terá lugar o 25 de outubro no campus de Ourense, onde un xurado profesional entregará ata 1.500 euros en premios.